Bo día. Bo día. Iniciamos o pleno extraordinario por único punto de orde do día, que é o expediente do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-2026. Ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Bos días. Moitas gracias, señor alcalde. O Pleno da Diputación Provincial de A Coruña acordou a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación das Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-Plus 2026, no que a este concello lle corresponden 1.438.576 euros con 45 céntimos coa seguinte distribución. A achega provincial de 2025 é de 740.443,76 euros e a achega provincial 2026 de 698.132,69 euros. E contando con todos os informes favorables, considerando as bases reguladoras do Plan Provincial e o resto da normativa aplicable, unha vez determinado favorablemente na correspondente Comisión Informativa de Presidencia, propoñemos ao Pleno da Corporación participar no Post-Plus 2026 da Diputación Provincial da Coruña e solicitar a aplicación das achegas provinciais aos seguintes investimentos que se levarán a cabo maioritariamente na zona rural e que levan anos sendo solicitados polos veciños. Coa achega provincial 2026 propónse para ser financiados íntegramente pola Diputación os seguintes proxectos con un orzamento total de 618.421 euros con 30 céntimos. Renovación de prazas en Tierno Galván, con un orzamento de 495.524 euros con 32 céntimos. Renovación do pavimento na rúa Tuto, Castro, Navas e Cadaval, en Castro Laxe, con un orzamento de 122.896 euros con 98 céntimos. E coa achega provincial 2025, que debe dedicarse a investimentos financieramente sostibles, ainda que o resto deles tamén o son, propónse para ser financiados íntegramente pola Diputación os seguintes proxectos con un orzamento total de 710.138 euros con 29 céntimos. Rehabilitación de firmes en diversos viais en Almeiras, Eladio de la Iglesia, Pelamios e Silva, con un orzamento de 285.390 euros con 26 céntimos. Renovación do pavimento nas rúas Fonte do Souto, Tarrío, Lonzas, Manuel Reboredo e as xacentes en Tarrío, con un orzamento de 216.560 euros con 6 céntimos. E acondicionamento e seguridade viaria na rúa Campo da Fonte, VP 432, en Sésamo, con un orzamento de 208.187 euros con 97 céntimos. A suma restante, isto é, 110.016 euros con 86 céntimos, adicarase ao financiamento de gastos correntes, correspondendo a achega provincial 2026 79.711,39 e a achega provincial 2025 30.305,47. Ademais, traemos tamén para a proposta de financiar co plan complementario para o ano 2026, cuxo importe ten que ser como mínimo do 25% da achega provincial do 2026, o proxecto de renovación da rede de iluminación pública con tecnoloxía red e telexestión na Nacional 550, no Portádego, con un importe de 371.991,96 euros. Os investimentos incluídos nesta proposta, para que solicitamos o seu apoio, supoñen unha importante mellora na rede de comunicacións das parroquias en núcleos rurais e inciden directamente na seguridade viaria e na calidade de vida nestes contornos. E apostan pola sustentabilidade e a eficiencia enerxética, polo que esperamos contar co seu apoio a esta proposta. Moitas gracias. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Solicitan a palabra. Sí. Tais, alternativa dos veciños. Apreta o botón. Marta, por favor. Ahora. No, ten que estar en vermello a ver, ahora? Sí. Vale. Todas as obras son benvidas, sí, pero para este grupo municipal é necesario realizar os investimentos en base a criterios de necesidade e urxencia. Ante a aplicación destes criterios, para nós é importante ter en conta, como xa se dixo en anteriores intervencións, que siga habendo núcleos no concello onde todavía non se conta cos suministros básicos e, ademais, existen lugares onde non se levou a cabo ningunha intervención e ningunha actuación en anos.
A labor desta oposición é poñer voz a aqueles veciños que acuden a nós trasladando as súas peticións nas que pretenden solventar as súas necesidades. A vía política e formal que ten a oposición para facer valer o anterior é presentar mocións donde se soliciten de maneira específica as peticións a realizar. Neste sentido, as mocións que estes concelleiros presentaron relativas a investimento foron aprobadas por unanimidade, contando, por tanto, co apoio de todos os grupos, incluído o de Goberno. Sin embargo, ese compromiso adoptado non se vai a materializar en nada, o que significa deixar as mocións valeiras da súa función legal e, o máis grave, incumplir os acordos plenarios. Nese sentido, non se está a cumplir os acordos plenarios relativos a humanización do núcleo de Alvedro, a fortalecer a seguridade viaria nese núcleo, a mellorar o mantemento da contorna da capela de San Cosme, os accesos á parroquia de Sésamo, en concreto a travesía de Naveiras, entre outros. Decir a estes veciños que xa non conten coa realización desas obras neste mandato. A única outra fonte de financiamento posible sería a municipal e a estas alturas é improbable que se saque adiante un orzamento. Por outro lado, queremos facer mención e poñer sobre a mesa que a motivación pola cal non van a prosperar eses acordos se debe a que, a pesar de que algún deles datan de novembro de 2024, parece que o Goberno municipal non foi quen de sacar adiante os proxectos cos requisitos que exixe esta convocatoria. A motivación que se nos ofreciu para traer estes proxectos e non outros se ceñía a que eran os únicos que cumplían con todos os requisitos necesarios para poder presentar o POS. Na comisión informativa que se levou a cabo con motivo deste pleno extraordinario, todos os grupos compoñentes da oposición solicitamos que se nos conferira traslado de todos os proxectos solicitados dende o ano 2024 e deste xeito poder comprobar o argumento esgrimido polo Goberno municipal. Non tuvemos información nin traslado algún, o que alimenta a nosa sospeita de que non existan outros proxectos en trámite. Será como fose, a realidade é que 2 dos 5 proxectos presentados para esta convocatoria datan dos anos 2022 e 2024 respectivamente. Unha proba máis de que houbo que tirar do caixón para ser quen de sacar adiante esta convocatoria. Mais en concreto, con respecto aos proxectos que van incluídos nesta proposta, o relativo en concreto a Almeiras, data especificamente do ano 2024, para nós eso é significativo, e por outro lado decir que unha das rúas que vai incluída, a Rúa Pelamios, efectivamente viuse beneficiada non hai tantos anos dunha actuación específica ali. Entendemos que en todo caso, aínda que evidentemente todo é benvido, quizás non sexa a obra máis urxente para realizar, ou ben nesa zona, ou quizás levar eses cartos a outras zonas. Tendo en conta, ademais, que esta parroquia en concreto, polo relativo ao termo de Almeiras, xa se viu beneficiada ampliamente no pos anterior. Con respecto á rúa Campo da Fonte en Sésamo, o proxecto é de agosto de 2022. Preparando un pouquiño esta intervención, podemos ter acceso a unha nota de prensa, ou mellor dito, unha noticia de prensa do ano 2022, de novembro en concreto, onde se indicaba textualmente que Culleredo invertiría 200.000 euros nun proxecto de mellora da seguridade vial en Sésamo. Cito textualmente: allí se renovará la calle Campo da Fonte, una de las vías principales de la parroquia. El concello pretende conseguir un espacio reservado a los peatones, a la par de la mejora de los servicios y estética de la zona. Es una de las inversiones incluidas por el Gobierno municipal en el suplemento de crédito extraordinario a cargo del remanente de tesorería que fue aprobado por el Pleno. Esperemos que neste caso teña maior sorte que naquel momento, porque está claro que se volve a traer aquí é porque evidentemente isto non prosperou, e iso que quero recordar que era unha obra aprobada por acordo plenario cando vostedes todavía tiñan maioría absoluta. Esta concelleira non para de ler en prensa para rematar en outros medios de intervención donde o alcalde aboga para solicitar a responsabilidade da oposición para poder sacar asuntos adiante. Señor alcalde, para contar coa oposición, a primeira responsabilidade que ten que facer valer é a súa. E como? Pois cumplindo cos acordos plenarios, cumplindo coas palabras que ofrecen os plenos, que queremos recordar que nese momento está cumplindo coa súa labor institucional e, sobre todo, cumplindo cos veciños que son quenes, vou a repetir, cos veciños que son quenes, ao fin e ao cabo, o puxeron donde está e ben seguro esperan eso de vostede. Moitas grazas. Moitas gracias pola súa intervención. Na esencia do que vostede nos acaba de decir estamos completamente de acordo. Efectivamente, hai unha serie de acordos plenarios que tiñan que estar os proxectos redactados, entre despois ese que vostede nos detallaba da parroquia de Almeiras,
no núcleo de Alvedro, así como a outros proxectos. Esos proxectos estaban na relación de proxectos que íbamos a contratar no ano 2025, e a finais de ano non nos foi posible, por falta de reserva de crédito, de retención de crédito, o licitar eses proxectos que están para licitar neste primeiro trimestre do ano 2026. Os temos que facer con determinada urxencia, porque somos coñecedores de primeira man, como é obvio, que dentro do plan de obras e servicios da Diputación Provincial, pois posiblemente no mes de marzo ou a máis tardar abril, vai a salir outro novo plan complementario con un corte importante, e aí é onde nos tiñamos pensado, pois por non ter efectivamente, como vostede nos indica, licitados esos proxectos, pois o poder introducilos dentro do que sería o vindeiro plan de obras e servicios. Os proxectos do 2024 e do 2025 que foron redactados na revisión que se fixo de todo o que é os que tiñamos contratados, están todos metidos en diferentes plans de obras e servicios. Algúns xa están licitados e algúns outros son de plans que vimos de aprobar en pasados plenos. Entonces, a excepción daquelas obras que eran para o entorno urbano do Burgo, que xa van recollidas ou teñen que ir recollidas xa no propio plan europeo. Por eso non as incluíamos neste plan de obras e servicios. Eso é lóxico que os técnicos non lo adviertan. Hai un diseño estratégico dentro do que é o plan europeo, no cal 3-4 rúas que si contan con proxecto poderían perfectamente ir encaixadas no plan de obras e servicios da Diputación Provincial, pero temos 6,5 millóns de euros para licitar nos vindeiros meses, co cal esas 4 obras que sí que están feitos os proxectos teñen que ir recollidas expresamente no plan EDIL, no plan europeo. E despois hai outra serie de actuacións que teñen algunhas afeccións de reservas de chan, expropiación, negociacións que se están levando a cabo con algúns veciños na parroquia de Almeiras, en Orro, en Bregua e Boedo. Pois vimos tamén paralizado o proxecto de Bregua por mor desa vía verde que tamén está ahora en stand-by, motivada por esa decisión que tomara o Goberno de España de si o tren que vaya, o servicio de mercancías que vaya ao porto exterior, pois vai a ter a súa sede ou non no Centro Logístico de Transportes de Ledoño, o cal nos condicionaba ese proxecto. Algúns están modificando e adaptando a esta realidade. Hai outro proxecto, efectivamente, pois para o núcleo de Boedo, de humanización de todos os que son as diferentes rúas de Boedo. En Orro exactamente igual. Tiñamos algún problema de revisión porque non estaba no inventario algunha das rúas afectadas, hubo que excluílas, por eso non pudemos metero neste plan. E, outra serie de cuestións. Por exemplo, hai outro proxecto desde Celas de Peiro para arreglar todo o que é a estrada ata Castelo, 1.100.000 euros, que estamos a modificalo porque levaba hormigón en un tramo moi importante e vemos que non habería posibilidad de que os veciños accederan ás súas vivendas se está cambiando por aglomerado impreso para que se poida, cando se faga a obra, que os veciños non teñan a menor afección posible, e algunha serie de outros proxectos que, como lle digo, prácticamente todos os que tiñamos e os que nos pediron están en diferentes plans da Diputación Provincial xa. Non obstante, efectivamente, sinto non haber podido ter moitos dos que vostede nos detalla neste momento, pero si é certo que están xa en fase para que dende contratación se nos dé a reserva de crédito necesaria, antes non era necesario, agora é necesario, para poder contratar os diferentes proxectos que vostede nos indica. É certo que o que vostede máis eu, incluso falando persoalmente, o cal non quere decir que fora unha conversación persoal nin privada, nos solicitaba o arranxo do que é o núcleo de Alvedro, onde somos conscientes de que é moi urxente. Eu lle decía que tiñamos o proxecto xa contratado para o plan europeo. Ese proxecto hai que revisalo e, ademais, no momento en que se lle pediu a persoa que nos presentara todo, tuvo un incidente, hubo que cambiar de proxectista. Faleceu a persoa que levaba este proxecto.
e, bueno, se nos veu alterado tamén o poder adaptar o que xa tiñamos a esa solicitude que tiña. Non obstante, recollo as súas palabras e en Polóxica intentaremos que nese vindeira licitación que teñamos do POS poidamos estar con esas obras que vostedes nos suxeriron. A decisión de traer estas obras foi porque efectivamente son proxectos pasados, pero son proxectos integrais de transformación integral das zonas, non son cuestións que vayan a tapar diferentes parches en calles de 100 metros e de 200, sino que é unha transformación integral, co cal son perfectamente adaptados á realidade de hoxe, en Leonzas, en Castrolaxe, en diferentes zonas, co cal eu creo que poden ser perfectamente achacables. E, tamén tiñamos a opción de traer todo o POS a gasto corrente. Consideramos que estas obras son necesarias e a mellor forma de financiación que podemos ter para xa no mes de abril poder estar licitando as anteriores máis estas ou durante o verán e poderlas estar executando non porque sexan as máis urxentes, porque sempre digo que as máis urxentes é mellor metelas por outros procedementos, pero porque creo que son necesarias. E en canto ás incorporacións de remanentes que pode haber de anos anteriores, as incorporacións de remanentes non son incorporacións automáticas que por ter esa condición de xeneración de crédito de plenos pasados ou de orzamentos pasados se poden executar, porque unha vez se fai a liquidación do orzamento, a veces moitas desas obras desaparecen por cuestións de que non existe esa liquidez suficiente e se decide, deixar unhas e sacrificar outras. Sempre o que tratamos é de manter as que poidan ser máis urxentes ou que non poidan contar con outro modo de financiamento como sería en este caso o plan de obras e servicios. Non obstante, insisto, lle agradezo a súa aportación, as súas palabras, e pido honestamente disculpas porque efectivamente no que vostede me indica hai cuestións que por plazos e por a situación que se está a vivir non nos foi fácil o realizalos, pero o meu compromiso e o compromiso deste goberno é neste trimestre telas todas licitadas e aquelas que vostedes nos queran trasladar. Alcalde, non sei se me... Simplemente decirlle que as disculpas neste caso eu as podo recibir, pero non son para min, en todo caso son para os veciños. E mire, oxalá se acerto todo o que acaba de decir e que o mellor que poida pasar é que eu teña que rectificar as miñas palabras cando decía que os veciños non conten neste mandato con ningunha obra relativa a eso. Oxalá sea iso que teña que pasar, que non tería ningún tipo de problema en facelo. Moitas gracias. Non é necesario ese debate. Ojalá. Moi ben, ten a palabra o señor Souciño. Moitas grazas, alcalde. Primeiro é que gustaríanos que ese bo rollo que teñen vostedes con a alternativa dos veciños non alterara o ritmo de intervencións da sesión plenaria, en donde primeiro hai unha ronda de intervencións e despois hai unha ronda de réplicas. Eso é o primeiro. O segundo é que queríamos dicir, vamos a ver, que ven hoxe a pleno, unha vez máis, todos os anos, o plan de obras e servicios, o POS. O POS é un plan de financiamento, hai que deixarlo claro, porque despois, claro, a xente ve as noticias, aprobouse facer esta obra ou esta outra e tal, e parece que aquí estamos decidindo que obras facer, non, estamos decidindo que obras financiar. Que para fazer esas obras hai que facer uns proxectos antes e terlos ben preparados para presentarlos á Diputación. E aí é onde o POS hai que decir que a Diputación fixo un gran traballo ao crear este sistema, porque, como ben bromeaba unha persona hai uns días, antes de existir este plan de obras e servicios, onde con meses de antelación se sabe que cantidade vai ter cada concello para financiar o que acollerse, pois anteriormente, cando non existía o goberno que existe neste momento na Diputación, era aquilo de que chegaba un alcalde e decía, pois sí, e entonces chegaba outro alcalde de outro color e decía sí, pois non. Entonces, agora xa temos, desde hai moitos anos, este sistema de financiamento en donde, é importante dicilo, desde hai meses, o Concello de Culleredo sabe que dispón
ou que vai dispoñer de 1,5 millón de euros de financiamento para decidir a que o quere destinar. O nome é Plan de Obras e Servicios, por eso se prioriza que se destine a obras e servicios, ainda que efectivamente existe a posibilidade de destinar parte ou total incluso a gasto corrente. No he dito isto, hai que decir, si tuvemos meses, si hai meses que se pode planificar a que dedicar o 1,5 millón de euros do Plan de Obras e Servicios, que fixeron vostedes hasta este momento, hasta hai uns días, para achegarse á oposición, buscar criterio, xa non digamos reunir os consellos de participación, etcétera, non? Para axudar a tomar as decisións, para axudar a priorizar, para colaborar na gobernanza por parte da oposición e por parte da veciñanza. Pois non fixeron nada. Isto planteouse de urxencia, de moita urxencia, porque notificóusenos o luns ás 11:52, pareceme recordar, para que estuéramos aquí ás 9:30 do martes. Eso para dictaminalo e deixalo preparado para traerose a pleno. Menos de 12 horas menos de 24 horas, para poder, desde a oposición, revisar aqueles proxectos que non vira nunca e analizar toda a documentación e ver se efectivamente se está de acordo en que é prioritario sobre outras cuestións ou non, pero para decidir se é prioritario ou non hai que saber se hai outros proxectos preparados, e iso dignos, non? Os únicos que hai son estes 7. Por tanto, dificilmente dispoñemos, unha, da información suficiente con antelación suficiente para mirala, e outra, pois dificilmente podemos escoller cando son 7 que xa cumpren o 1,5 millón de euros. Isto tamén é moi importante decirlo, porque é unha sistemática habitual deste goberno, non é casual. Mañán, se non me equivoco, decía o señor Martí Iglesias outro día, que os era o penúltimo día para presentar en plazo na plataforma da Diputación o acordo plenario que debería tomarse hoxe aquí, se fora o caso. Claro, como van sempre o último día, por iso lles pasou outro día aquilo da Torre de Celas, que tamén se lles foi o plazo, porque cando un está sempre xogando ao límite, ás veces queda un pouquiño por antes do límite e outras veces queda por un pouquiño despois do límite, como foi ese día. Ben, agora, centrándonos na elección que nos propón o goberno municipal, onde, insistimos, a oposición, polo menos o BNG, non tuvo ninguna posibilidade de plantear alternativas, porque, insisto, falamos de proxectos cerrados, redactados, e iso non o pode decir a oposición. E claro, nós vemos que hai unha oportunidade perdida, porque, é certo, Culleredo leva moito atraso en servicios básicos, moitísimo. E, ademais, leva moito atraso, porque cando se fan cousas con demasiada frecuencia, fan as cousas mal, moi mal. E o exemplo estamos vendo estes días. O saneamento que ven de Orro, Ledoño, canalizado polo río Valiñas, a carón do río Valiñas, pois está botando fora o saneamento porque entrou o río Nil nel e está verquendo todo para o río. O río que despois vai dar ao Mero, do Mero vai dar a Río do Burgo, na que acabamos de gastar millóns e millóns de euros en limpar o que supostamente se acumulou, entre outras cousas, tamén por ese tipo de saneamentos que non estaban en aquel momento activos. Bueno, a nós incluso nos gustaría saber que opina a Edar de Bens sobre que teñamos esta situación na que no alcantarillado está metendo o río. A veces decimos que hai que separar as pluviais do saneamento para que a Edar de Bens, a depuradora, non se sobrecargue. Agora non é que metamos as pluviais no tellado, é que lle metemos un río. Claro, como se fixo eso no seu momento? Pois obviamente mal. E agora hai que pensar en canto imos gastar para resolverlo.
Por eso, o atraso de Culleredo non é porque se fagan mal as cousas, os trámites, non se aproveiten ben os financiamentos, etc., senón que, ademais, fanse mal as cousas e hai que volver a intervir en elas cada 2 por 3. Insistimos en que estamos perdendo unha gran oportunidade, porque vostedes poderían ter preparado un proxecto para resolver as cuestións do saneamento que vai a Carón do Valiñas. Dirán vostedes, é que agora non se pode andar ali fedellando para ver que pasa, pero é que vostedes teñen escritos veciñais desde hai varios anos, advertindo de que isto pasa cada 2 por 3, non é unha excepción. Isto é recorrente. E teñen vostedes escritos de hai varios anos. Por tanto, lógico sería encargar un proxecto para arreglar unha cuestión que é fulcral, básica, elemental. Pero que as cuestións elementais, decía o señor alcalde nunha entrevista hai uns anos, que habría que invertir en saneamento ese dinero que se entierra e non se ve. E con eso xa non lo está dicindo todo, señor alcalde. Claro, que eso a usted lucelle pouco. Por tanto, pensamos que se perde unha oportunidade para dar unha resolución a unha cuestión histórica, que é o saneamento de Valiñas. Pero vamos darlle un pequeno repaso ás propostas que vostedes traen, algunhas delas. Vostedes falan de que renovación do pavimento na rúa Estuto, Castro, Navas e Canaval. E nós preguntamos, da mesma maneira que as rúas de Almeiras, ou que as rúas que tamén son para pavimentar en Souto, Tarrío, Leonzas, Manuel Reboredo e Sacentes. Todas esas rúas teñen saneamento. O alcalde acaba de afirmar que sí, que a cabeza, porque se alguén non o viu. Bueno, nós decímolo porque tamén é de un POS, de un plan de obras e servicios de hai uns anos, o que tramitamos aquí, ou que preguntamos aquí hai un mes, no pleno de Xaneiro, a respecto da obra de Ermida de Ternande, en donde tamén hai uns cartos para pavimentación, pero resulta que non leva aparellado o saneamento. Entonces, claro, que o alcalde ahora sinta que a cabeza diga que sí, que estes proxectos non é necesario que o leven, pois a nós non nos merece ningún crédito, porque temos precedentes nos que fundamentarnos para ver que efectivamente fanse plans de pavimentación sin ter en conta que hai que empezar as cousas por abaixo e despois ir medrando. Iso respecto aos pavimentos que se propoñen. A outra cuestión que nos chamou a atención é a respecto da renovación de prazas en Tierno Galván. As prazas aquelas que, por certo, non temos que insistir no mismo. Aquelas prazas hai que facer borrón e conta nova, como en tantas cousas que vostedes venden como éxitos, cando son absolutos fracasos. Hai que facer borrón e conta nova porque non tuer mantenimento nunca. Por tanto, claro, é que agora está moi deteriorado, agora hai que facela inteira. Bueno, pois aquelas dúas placiñas, preguntábamos o outro día a señora Marta Iglesias si se darán conta de que na súa proposta di que na redacción eliminación de superficies de xogos infantís. Señora Marta Iglesias xa tuvo tempo de botarlle un ollo porque outro día dicíame que non sabía si esa literalidade do resume se asustaba a realidade do proxecto redactado na súa totalidade, nas súas 400 páxinas, ou non. Ou se xa o mirou e xa o sabe, señora Marta Iglesias. Bueno, vemos que non. Pois, vamos a decir nós. No proxecto, di un orzamento de 495.000 euros teñen esas dúas plazas, por certo. Ambas plazas disponen de unha pequeña zona de juegos infantiles, bla, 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 en el paseo, entonces, esas son as plazas, os xogos infantiles que sí, van a eliminarse. Enténdese que xa non son necesarios, por haber outro parque cerca. Sí se eliminan os xogos infantiles dali. A miña pregunta é, xa non, oiga, de verdade nos requerimentos que vostedes lle fan aos redactores dos proxectos non lle din, oiga, pois isto vámoslo valorar, porque tampouco o vemos tan claro, non decide o proyectista, parece, non? Pero que máis? Os xogos infantís que hai ali están tan deteriorados como para non prever trasladados a outros sitios, porque no proxecto tampouco fala deso. Non sei, mellor van todos por o contenedor. Pero é que, por si eso fora pouco, hai máis.
El despeje y desbroce del terreno y posterior excavación de la tierra vegetal en zonas ajardinadas por medios mecánicos con carga y transporte de los productos resultantes a vertedero o lugar de empleo. Esta unidad incluye corte y retirada de árboles o aquellas plantaciones necesarias de eliminar. É dicir, que tamén vamos a eliminar árboles ali. Eu non entendo este proxecto. Pero claro, co pouco tempo que tuvemos, co nulo tempo que tuvemos para preguntarles e dicirles, oiga, sería ben chamar ao proxectista e dicirlle que se van a eliminar os xogos infantís, que se van a eliminar as árbores. Pero é que, se vostedes o outro día se reconoceran que non viran o proxecto, pois que vamos a esperar deste goberno municipal. Non era só a señora Marta Iglesias, era tamén o concelleiro de obras, o señor Liñares. E por último, hai outra cuestión aquí, non? Que é que teñen vostede para o post complementario, aquel que automáticamente se activa no caso de que haxa cartos adicionais, como nos recordaba o señor alcalde, para dentro duns meses, por aquilo dos excedentes que ten a Diputación e da reincorporación de excedentes, a renovación de iluminación na Nacional 550. Estamos continuamente facendo renovacións de iluminación necesarias por aquilo do aforro enerxético, cambiar as tradicionais iluminacións de incandescencia por o atenuador LED. Hasta aí non hai ningún problema, pero o que lle temos dito máis veces é o financiamento é escaso. Non hai financiamento ilimitado, é escaso. Por iso agora temos que escoller aquí, ou deberíamos poder escoller. E para renovar a iluminación, eu diríalles que tomaran nota de como fixo Carballo. Eu penso que en realidad xa o conocen como fixo Carballo, xa o usamos máis veces, que é contratar unha ESEX, unha empresa de servicios enerxéticos, que lle cambia a iluminación de todo o concello, planifica a renovación da iluminación pública de todo o concello, incluídos os edificios públicos, e financiase a través do aforro. Carballo completou hai 2 anos, ou unha cousa así, a cancelación do financiamento a través deste sistema. En este momento ten o 100% da iluminación cambiada e desde hai 2 anos todo o excedente que se produce ou todo o aforro que se produce por ter cambiado toda a iluminación a unha tecnoloxía de maior aforro é para as arcas públicas e, por tanto, para dispoñer tamén de novo financiamento. Eso non ocupa financiamento nin do POS, nin das obras, nin dos plans de financiamento europeos, nin dos propios recursos públicos que deberían costar, por certo, en un orzamento que estando xa en febreiro non se presentou. O señor alcalde decíanos en decembro que tuviéramos paciencia que en xaneiro iba a traer un orzamento. Non o hai. E iso levanos tamén, por último, a preguntar como se vai financiar o 20% restante para estas obras, porque a Diputación, hasta onde eu sei, non financia o 100%. O lógico sería ter o orzamento preparado para complementar este financiamento, porque senón estas obras, a noso modo de ver, non terían o 100% de financiamento solo con esta petición. Nada máis, moitas grazas. No, simplemente indicarle que sí, son o 100%. Hai obras que levan a afección do orzamento, se non chegara, pero estas en concreto se financian o 100%. E en canto ao que vostede nos di, efectivamente, cada ano pode haber unha previsión aproximada do que se pode contar do plan de obras e servicios, pero si é certo que os proxectos, en moitos casos, segundo a magnitude dos mesmos, non levan ningún mes nin 2 facelos. De aí que non só este concello, sino outros moitos, pois teñan proxectos preparados para introducir dentro do seu plan de obras e servicios de anos anteriores ou de meses anteriores. Creo que xa expliquei anteriormente que si existen solicitudes feitas por diferentes grupos desta corporación para incluir en diferentes investimentos, pola vía que sexa, e os proxectos están agora para esa contratación e poderlos meter en sucesivos plans que poida haber ao respecto e que, en boa lógica, cumplan co que son as bases do plan de obras e servicios, que tamén teñen unhas cláusulas que hai que cumplir ao 100%, senón, logo nos veñen rexeitadas e esa análise é algo que temos que ter moi en conta.
que respecta ao que vostede nos aporta do POS, pois é o que lle podo decir. Ten a palabra Izaskun García. Gracias. En esta primera intervención quería que se nos contestase a unas preguntas que tenemos relacionadas con esto. La primera pregunta es, si este Gobierno está en minoría y necesita el voto favorable de la oposición, ¿por qué no se convocó a ningún grupo político antes de este pleno para consensuar y decidir cuáles eran las inversiones prioritarias para los vecinos? ¿Y por qué no se incluye ninguna de las inversiones propuestas por nuestro grupo a lo largo de todo el mandato? La segunda pregunta es, ¿por qué este equipo de gobierno espera sistemáticamente al último día y a última hora para presentarse a convocatorias en las que están en juego inversiones clave para Culleredo, cuando los plazos son conocidos con meses de antelación? La tercera pregunta es, ¿por qué no se nos ha facilitado, tal y como solicitamos expresamente en la comisión extraordinaria del martes, el listado de proyectos encargados externamente a consultoras en los últimos años con su coste y su estado de ejecución? 4. ¿Qué criterios objetivos se han seguido para priorizar estas inversiones y no otras? ¿Es cierto, como afirmaron en la comisión los concejales de Urbanismo y de Obras, que estos proyectos se traen al Pleno simplemente porque eran los únicos disponibles? Si había más proyectos, ¿cuáles eran? ¿Por qué no se avanzó en ellos? ¿Y por qué se decidió rescatar estos y no otros? Y por último, ¿por qué estos proyectos contratados hace años y pagados con dinero público quedaron guardados en un cajón y no se ejecutaron cuando correspondía o cuando se anunciaron en prensa? ¿Es consciente el alcalde que esta forma de actuar obliga a actualizar precios y supone una pérdida directa de dinero para los vecinos? Espero que la contestación sean breves, concisas y bueno, a ver qué nos cuentan. También nos quiere escoger la forma de contestar o podemos contestar como consideremos breve, conciso, no sé, pues depende, ¿no? No se diga. Como xa se lle dixo na comisión informativa, estes eran os únicos proxectos que contaban con todos os requisitos para traer a esta convocatoria do POS provincial. De todas formas, eso non quere dicir que non sexan necesarios e urxentes. De feito, por eso os proxectos estaban feitos e como aínda non tiveron financiación, os traemos agora para que se poidan levar a cabo. Seguro que os veciños destas zonas estarán moi agradecidos. Decir, por outra parte, con respecto á pregunta que vostede me facía dos proxectos me decía que se levaban a cabo nos anos 2024 e 2025, pois todos foron xa no POS de 2025 ou están xa executados e hai algún para o que se precisa obter terreos, porque para vir ao POS necesitase acreditar a disponibilidade dos terreos e en algún caso está pendente de adquisición de terreos todavía. Como decía antes o señor alcalde, cando se traian poderase financiar. De todas formas, que se traian estes proxectos a este POS que nos consideramos necesarios e urxentes non quere decir que non haxa outro POS que, como nos decía o alcalde, sairá posiblemente dentro de un par de meses ou que poidamos traer moitos máis proxectos, algúns dos cales xa están en contratación para poder cumplir con eses requisitos e traerlos en ese momento. Aparte, desde o Concello existen outras posibilidades de financiación, non somente o POS, necesidades, hai moitas. Esta é a nosa proposta, non só porque contamos cos proxectos, sino porque ademais son necesarios e urxentes, e canto antes se poden levar a cabo moito mellor. Por suposto que houve que facer unha actualización dos prezos, igual que sucede para calquer persoa hoxe en día que teña que facer calquera inversión. Estamos nunha economía que está cambiante e os costes subiron e por iso tivemos que actualizalos. Xa digo, as necesidades non é porque haxa só estes proxectos, que tamén é certo, sino que as necesidades son reales e todos os veciños desas zonas que solicitaron esas obras yo poderán corroborar. Moitas gracias. Pois simplemente decir que o plan de obras e servicios, inda que hai 1.400.000 euros, son dous plans distintos, que son 600 por unha parte, creo, 690, 700 e algo por outra vía, e non se pode facer, o sea, introducir proxectos por un importe superior a esas cifras. Algúns dos proxectos que tiñamos superaban esa cifra.
é dicir, íbamos a introducir algún proxecto que podría superar 1 millón de euros, pero non encaixaba dentro do que este plan de obras e servicios, porque son 700 por un lado e 700 por outro, bueno, por redondear, e aí é onde hai que encaixar os diferentes proxectos, non? E os criterios obxectivos nos lle preguntamos ao persoal técnico municipal dentro do que son as necesidades e as conversas que mantemos con diferentes colectivos, pois cales son os que se poden introducir e cales nos aconsellarían. Lógicamente, pois a decisión de traelos do goberno municipal, escoller uns ou outros, e en boa lógica, pois tamén todas as aportacións que, como decía anteriormente, a Alternativa dos Veciños foron feitas en este pleno, non podemos materializalas neste plan de obras e servicios, pero estamos dispostos a facelo en outros plans de obras e servicios, que dende agora mesmo xa, pois vostedes, se teñen algunha proposta para que nos poidamos xa, se é necesario, licitar o que é o proxecto, porque hai que facer un proxecto técnico, pois o podemos introducir sin ningún problema. Non lo din, non lo aportan, e nos diremos si dentro da viabilidade que poida haber, cales poderíamos introducir ou non. E abrimos unha nova quenda de intervencións, se queren. Alguna intervención máis? Non? Señor Chouciño? Non? Vostede? Digo, por respetar os turnos. Adiante. La respuesta a la falta de consenso y de por qué no nos llamaron para consensuar estos proyectos es clara. Usted solo cree en el consenso cuando se le da la razón. Usted no convoca reuniones para escuchar, convoca plenos para imponer los criterios y las decisiones que a usted le parecen oportunas. Sus concejales dijeron que no había más proyectos para presentar. Entonces yo pregunto, ¿qué hicieron con todas las propuestas que hemos traído al pleno y que hemos recogido de los vecinos? La respuesta también es clara. No las escucharon, no las estudiaron y no las incorporaron. Y cuando un alcalde gobierna así, no gobierna para Culleredo, gobierna para sí mismo. Y aún así tienen la desfachatez de acusarnos de bloqueo. O sea, bloquear sería no querer que se invirtiera en Culleredo. Y eso no es lo que hace el Partido Popular. Lo que bloquea Culleredo no es el Partido Popular. Lo que bloquea Culleredo es llegar siempre tarde, no dialogar cuando se está en minoría y traer propuestas cerradas el último día para que no haya posibilidad de negociación. Si hoy hay urgencia, no es por culpa de la oposición, es porque usted no quiso escuchar antes. Así que hablar de bloqueo no es solo falso, es una cortina de humo para tapar su mala gestión. Mire, señor alcalde, gobernar en minoría exige diálogo. Gobernar sin diálogo y luego acusar de bloqueo a la oposición no es valentía, es incapacidad. ¿Por qué llegan ustedes siempre tarde? El plan de obras y servicios de la Diputación sale todos los años. Las fechas están publicadas con meses de antelación y las convocatorias no son por sorpresa. Sin embargo, Culleredo siempre llega al límite. Y hoy nos convocan a un pleno apenas unas horas de que acabe el plazo para presentarse a la convocatoria. Este pleno se convoca el último día de plazo, a última hora, y luego se nos pide responsabilidad, rapidez y silencio. Señor alcalde, la responsabilidad empieza por no llegar siempre tarde, como hace usted. ¿Y cuál es el resultado? Que al final se aprueban proyectos sin revisión técnica suficiente, sin consenso y muchas veces sin utilidad inmediata para los vecinos. Y esto no es mala suerte, es la forma de gobernar que usted ha elegido desde el primer momento que es alcalde. Y las consecuencias de esto son proyectos adjudicados durante años que no se ejecutan y a los que hay que renunciar, como ha pasado con la cubierta de las Brañas, como ha pasado con el pabellón de Tarrío o como ha pasado con la plaza de allí de... Ay, claro, no me sale. Europa. De Europa, con la plaza Europa. Hablamos de 600.000 euros que hubo que renunciar porque en su día no se ejecutaron y ahora su ejecución supone un coste mucho más alto. Después, ¿por qué no se nos ha facilitado la información solicitada en la comisión? La respuesta también es muy sencilla, porque no hay transparencia. Y eso es grave, porque cada proyecto cuesta dinero público. Tienen en un cajón proyectos del que no dan ninguna información y que ni siquiera sus concejales conocen. No hay más que recordar lo que pasó en la comisión del martes. ¿Cómo es posible que ni la concejala de contratación ni el concejal de obras fueran capaces de nombrar ni un solo proyecto contratado este año por usted? Porque lo que indicaría es, o sus concejales nos mintieron en la comisión,
conocen los proyectos y tienen la orden de no dar información, o realmente no saben nada porque usted no confía en ninguno de ellos y toma usted las decisiones sin informar ni a su propio equipo. ¿Por qué se niegan, o ellos o usted, a facilitarnos esta información? ¿Sabe por qué? Porque usted hace un uso partidista de los proyectos, utilizando su redacción como instrumento de propaganda y de campaña, y gastando más dinero en esa publicidad muchas veces que a lo mejor en asfaltar vías. Después, no nos ha dicho nada de los criterios que ha seguido para priorizar. Los concejales dicen que estos proyectos se presentan porque eran los únicos disponibles. Eso significa que ni planifican ni priorizan lo urgente, solo tiran de lo que tienen a mano sin planificación. Y nuestras propuestas aprobadas quedan sin presupuesto, porque no hay nada para la plaza de Santa Gema o la plaza de Castelao en Fonteculler, los aparcamientos prometidos en distintas zonas del concello, el saneamiento en Orro, que se ha invertido en esa fase principal, en esa primera fase de saneamiento, y falta una segunda fase para poderle dar utilidad a los vecinos y darle ese servicio a los vecinos, las urbanizaciones de Valle Sur o de Aguas Mansas, el centro social que falta en Valle Sur y también que está comprometido desde hace años, tenemos los centros sociales abandonados y con necesidad de inversión, deciden arreglar viales en la zona de Tarrío, pero ¿por qué no incluye, por ejemplo, Rego dos Campos? ¿Ha visto usted cómo está ese vial de acceso a las casas de los vecinos? Después, estos proyectos, ¿por qué quedan en un cajón y no sé si se ha dado cuenta, si ha hecho la valoración? Los proyectos contratados en el 2022, en estos años, y que ahora trae a este POS, en la actualización de precios, se ha aumentado en 165.000 euros el coste de lo que estaba en ese primer momento proyectado ahora. Esos 165.000 euros que nosotros vamos a tener que pagar a mayores porque usted no ejecutó cuando tendría que ejecutar, ¿quién se hace responsable de esa pérdida de dinero? Y, por último, Culleredo no necesita improvisación ni urgencias permanentes. Necesita que se planifique, que se dialogue y que se respete el dinero de los vecinos. Porque gobernar no es llegar tarde y después pedir responsabilidad a los demás. Gobernar es anticiparse, escuchar y ejecutar. Y ese cambio no es una amenaza, es una esperanza, que es exactamente lo que este concello tendrá cuando haya un gobierno que piense primero en Culleredo y no en sí mismo. Gracias. Muchas gracias por sus comentarios. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Esa mediante proposta, cos votos favorables do Grupo Socialista, abstención dos demais grupos. Moitas gracias e bo día.